Benvidos a unha nova edición de Compostela en Llamas. Como cada semana chegou o momento de facer un percorrido polos mellores bares da cidade. Hoxe propoñémosvos unha viaxe con varias escalas. Algúnas das nosas paradas serán en lugares como a Vinoteca Cervantes, o Casa Camilo ou a Cafetería Candinga. Pero para comezar a nosa ruta visitaremos o límite sur do casco histórico de Compostela. Alí coñeceremos a Cafetería Albarella, un lugar que colleu sona por ofrecer tapas doces ou salgadas según o gusto dos seus clientes. O punto exacto onde remata a beira sur do casco histórico é onde se atopa a Cafetería Albarella. Os que coñecen ben esta zona saben que este é o lugar ideal para comezar a xornada, xa que trátase dun local discreto no que resulta fácil sentirse como na casa. Aquí con las clientes habituales de la Albarella intentando averiguar por qué escogéis venir a este sitio. Por el trato personal, la simpatía de los dueños y por lo bueno que están los pinchos. Estudiamos química y la facultad está aquí justo al lado. Entonces, bueno, pues queda justo al lado ya. Cuando salimos de clase, para aquí ya siempre. Porque la gente es encantadora, nos tratan muy bien, nos miman mucho, ponen unas tapas estupendas y es como, bueno, estás en confianza, cómodo. Está moi ben. Moi ben, a verdade é que nos tratan como se fósemos da casa. Se nos tratan ben, vimos máis, obviamente. E aquí tratanos ben, poñen vos pinchos. Ademais, no esforzo por modernizarse, o Albarella sufriu neste 2013 unha transformación estética moi considerable. José, vaya pedazo de cambio que pegou este sitio. Fálame desta nova etapa do Albarella. Pues no, a verdad que foi un cambio bastante importante. Na calle, pues, empezou a evolucionar de un ano para acá, entonces decidimos que tiñamos que ir cos tempos, senón te quedarías atrás. O resultado chama a vista. Dentro das nosas posibilidades, dentro do local que é, pues, creo que quedou moi ben. Un ten que facer un esforzo constante por renovarse, isto é fundamental. No que é a hostelería ha cambiado nos últimos 10 anos moitísimo. Entonces, tens que estar seguido facendo cousas, sempre innovando con tapas, sempre tendo un cariño hacia o cliente, porque claro, hoxe en día a xente pues, exige un pouquiño un nivel a máis que teña unha estancia grata para tomar o seu cafeciño ou a súa cerveciña. E estamos estrenando esta decoración apenas desde hace unas poquitas semanas. ¿Qué opináis? Muy original, muy original. Los espejos, los marcos de madera, muy original, no lo había visto nunca nada parecido. Consigue tener más amplitud. La sensación es que es un local más cómodo. Yo entrar no había entrado, pero sí había pasado por aquí por la calle y realmente sí era ya antiguo, no llamaba la atención, a lo mejor desde fuera. Y la verdad es que bien, es diferente. Yo creo que ellos quedó muy bien. Está máis moderno, parece máis amplio de feito. Es acogedor, la música está baja, el café está bueno y nada, ella es encantadora. Aínda que o trato e a atmósfera son imprescindibles, o Albarella non sería o que é se non ofrecera produtos de primeira calidade. Cafés e tostas son os reis da casa, pero o gran reclamo é a posibilidade de escoller entre tapas doces ou salgadas. A opción de tomar co café, tapa dulce ou tapa salada, fomos un dos pioneiros en Santiago. Nos empezamos a facer fai 4 anos porque, bueno, eu estuve traballando fora e levase moito máis o salado que o dulce. Entonces a xente ao principio chocoulle moito, pero, bueno, hoxe en día o 90% dos nosos clientes co café prefieren unha tostadinha de tomate ou un cachino de tortilla que poñemos con salado, e senón sempre teñen a opción do bizcocho casero e unha peza de bollería, un chorriño, unha palmeriña de dulce. Sí, dulce, el bizcocho está moi bueno. Depende do que tomes. Se café, por exemplo, prefiro salgada, dulce, ese Coca-Cola salgada. Hay mucha gente como yo a la que no le gusta el dulce. Sí, yo varío. Sí. Hoy dulce, pero otro día salada. Temos unhas tostas de tomate con xamón que a xente enloquece por elas. Todos os días intentamos renovarnos, non acomodarnos, sino renovarnos todos os días para ofrecerlle algo distinto aos nosos clientes, que non se aburran de nos. Eu non quixen marchar daqui sen probar a dorada ao forno. Trátase dunha das especialidades da casa. Se vides polo Albarella, recoméndovos que non deixedes de facer o mesmo.
Chegou o momento de coñecer un local cargado de historia. Trátase da Cafetería Candinga. Este establecemento existe dende os anos 20 e por contarvos algunha curiosidade, que saibades que foi o primeiro na Porta do Camiño en ter cafetera express. Imos a ver como é a Cafetería Candinga nos nosos días. Estou seguro de que moitos dos clientes que frecuentan o Candinga descoñecen a súa historia case centenaria. Este local naceu en 1927 co nome de O Pino. José Ben é unha boa testemunha daquela época. Contame, Pepe, de onde ven o nome de Candinga? Pois o nome de Candinga ven de que meu pai estuvo que foi o que abreu isto no ano 1927. Estuvo moitos anos en Cuba, foi de neno, veu aos 25 anos e traía certo acento caribeño. A xente, ao notarlo, puxeronlle Candinga de coña, foi entre os clientes, foi aumentando o de Candinga. Entonces, como todo o mundo nos chamaba Candinga, decidimos unha vez que hubo que pintar a casa e cambiar o rótulo, mira, en vez de Pino vamos a poñer Candinga, porque o nome non está registrado ni nada, non? E aí ven o nome de Candinga. Nos bares viña moita xente porque non había tanta vivienda e ao mellor había quen vivía ca sogra non aguantaba e viñase a pasar o máis tempo posible. Non había esta xuventud toda tan alegre, non, era de outra maneira. Que che parece Isabel? Unha rapaza excelente, comigo moi ben, son cliente e a mí sempre me atendeu moi ben. E ti cantos anos levas aquí ao fronte do Candinga? Eu só ao frente fixen en agosto 3 anos, pero en total aquí levo en abril fago 10. Baixo a dirección de Isabel, este establecemento sufriu unha adaptación aos novos tempos a través da súa renovación estética. Que tal te atopas agora coa nova estética do local? Por aquí un cambio notable. Fantástica. Mira, aí teño que agradecer a uns amigos. Nos metemos aquí 3 días e lle demos a volta. A min, polo menos, sentóme genial. A verdade, antes estaba máis simple, agora parece que está un pouco máis moderno, non sei. Con todo, o que fidelizou os clientes do Candinga é a enorme calidade dos produtos e, por riba de todo, a famosísima tortilla de patacas con 18 ovos que prepara Isabel. A xente encantalle. Eu fago con cariño, con brazo, unha tixola boa e nada, en paciencia. Sempre que hai un poquinho de fame vamos ao Candinga, no pincho de tortilla. Cando temos un descanso, vimos café, tortilla, o que queiras aquí. De todo. A verdade é que nos trata moi ben. Bueno, xa ves os pinchos de tortilla, é o máis famoso, e a señora é moi simpática, tratanche moi ben. É verdade, me gusta vir aquí. Hai que vir con tempo porque se acaba pronto, Pues la tortilla está riquísima y a mí me gusta mucho la bollería, que es difícil encontrar buena bollería en los bares. Somos fans do Candinga. Todo o mundo está falando da tortilla. Pois sí, pero que todo está bo, todo está bo. Sempre os bocadiños, os montadiños, todos están moi bons a diario tamén. A variedade igual non é moi ampla, non? Pero procuro que sea de boa calidade. Un guacamole, unha mermelada de tomate, pois tallaríns de cenoura. Intento facer moito vegano. O vegano ou vegetariano, o sea, con ovo, leite, queixo. O sitio está moi ben, para un dos poucos que ten así leite de soia, ten moita variedade nas tapas e todo, entón, gústame vir. Antes de deixar este local vou a darvos un dato curioso, é que o Candinga podedes reservalo os sábados pola noite para as vosas festas privadas. O seguinte destino levaranos directamente ao casco histórico para facer unha parada gastronómica obrigada nesta parte da cidade. Trátase do Casa Camilo, un restaurante que ofrece os mellores produtos da nosa terra e onde ademais poden presumir de albergar un ambiente auténticamente multicultural. Comprobámolo na seguinte reportaxe.
A unión natural entre o Franco e a Raíña prodúcese no Casa Camilo. As dúas rúas de bares máis importantes de Santiago conectan a través deste restaurante rexentado dende 1987 polos irmáns Pereira. Estas paredes abrigan unha actividade hostaleira de longa tradición. O seu reflexo actual tradúcese nas delicias que baixo a man de Sofía Giadás saen da cociña deste lugar. A masa leva un ovo ou dous, depende da cantidade de fariña, logo un pouquiño de levadura, logo botolle unhas gotiñas de aceite. Canto tardas ti en total dende o primeiro paso ata o final en ter unha empanada preparada? As 2 horas, máis ou menos. E dime, cales son as empanadas que máis salen daqui da vosa cociña, os clásicos indispensables? Pois son a de bacalao con pasas, de carne, de xouba sobre todo, que lle gusta moito a xente. Pero da cociña do Casa Camilo non só saen empanadas, o cordeiro ao forno, os mariscos, a tenreira con pataquiñas guisadas ou as tortillas e os peixes son outras especialidades da casa. Acabo de ver un rapaces que están aí fora no comedor e que pediron un peixe. Fálame de que exactamente o que pediron e como preparar. Pois pediron sargo, que vai á plancha, con unha patatiña hervida, un allo laminado, con un pouquiño de aceite, un pouquiño de perejil. Na barra da planta baixa do Camilo, o que se leva é o tapeo e os viños. Nesa estancia atoparedes a diario tanto a turistas como a veciños do barrio. Bueno, como siempre aquí a la caza de los clientes también es importante saber cuáles son las impresiones de aquellos que descubren nuestros bares por primera vez, como es tu caso, por ejemplo. ¿Por qué has decidido entrar aquí en Casa Camilo? Pues nos habían dicho que esta era la zona de bares y nos ha parecido, había gente fuera y hemos dicho, bueno, pues vamos a entrar a probar. Buscábamos eso, un sitio tipo así de tomar una caña, nos lo han recomendado y la verdad está muy bien. En Valencia es como muy raro que con la caña pues te pongan cosas para comer, entonces te ponen cosas típicas para probar, entonces también está muy bien para luego saber qué pedir. Quería una caña y tortilla, muy típico, muy español y la verdad es que estaba súper buena. Pues mira, me gusta venir a Casa Camilo primero porque vengo con mis amigas y nos tomamos un vinito, una cañita. Vosotros para hacer estómago, primero un vinito. Sí, claro, un vinín con unas tapinas que ponen aquí abundantes y luego ya pues a comer tranquilamente. Muchísima gente importante ha pasado por aquí, tiene mucho sabor, mucha historia esto. Y no, contame un pouco as denominacións de orixe que tendes aquí. Bueno, nós temos non todas de España, pero temos un bo grupiño delas, porque, bueno, empezando polas gallegas, temos a todas, temos os ribeiros, procuramos ter os mellores, despois temos tamén a denominación de orixe en Rías Baixas, temos de Valdeorras, temos de Monterrey, temos da Ribeira Sacra, e despois mínimo xa Rioxa, por suposto, temos tamén da Ribeira do Duero, temos tamén algo de Somontano, decir que, bueno, temos un bo repertorio, porque, bueno, hai que ter un poquinho de todo, ¿no? El caso es que los platos, cualquiera que pidas, está estupendo. Las ostras crudas con limón, están buenísimas. Y después cualquier tipo de pescado que pidas está muy bueno. Y después lo típico gallego, la empanada gallega, en fin, bien, todo bien. Sen embargo, en a planta de arriba onde se pode palpar mellor o ambiente multicultural deste establecemento. O Casa Camilo atrae a xentes chegadas de todas partes do mundo. Ose, por exemplo, neste comedor temos cataláns, finlandeses, madrileños, asturianos e, por suposto, galegos. En aquest restaurant, cada vegada que venim, mengem aquí. Perquè es menja molt bé. I ens agrada molt venir a Santiago. Vam venir el mes de febrer de turisme i ara hem tornat a venir. I'm from Finland, working for a company Saga First, and we have some business down here, and actually it's my colleague who has found this restaurant down here. So we are here for 2 days. Somos de Madrid y llevamos viniendo aquí ya 5 o 6 años. Venimos por temporadas. La verdad es que el restaurante me parece increíble, o sea, una comida espectacular, muy de la tierra, siempre que vienes te dan los productos del día y muy bien. Yo soy medio gallega, porque tenemos casa en Boiro, llevamos viniendo 6 años. Yo creo que nunca me iba a hacer a esto, pero ya soy gallega y me parece fenomenal, me gusta. Yo soy de Tudela de Beguín, Oviedo, Ursi, Asturias. Venimos a Galicia porque asturianos y gallegos, primos hermanos.
Pues nosotros somos de La Coruña y hemos venido a este restaurante porque lo conocemos de otras ocasiones, de comidas de trabajo. Nosotros, en nuestro caso es por trabajo, porque es agradable y porque tiene comida buena, de buena calidad, típica gallega, y hemos traído a colegas de trabajo de fuera para que la prueben y se lleven una buena impresión. Xa o sabedes, se queredes amosar o mellor da nosa terra, no Casa Camilo teredes éxito garantizado. Seems the same. So many different names. Our hearts are strong, our heads are weak. We'll always be competing, never know. We're shocking, but we're nothing. We're just moments. We're clever, but we're clueless. Sen movernos da zona bella imos a coñecer unha das esteas emerxentes máis frescas e completas da nosa cidade. Trátase do movemento cultural da Praza Vía Sacra. Alí visitamos a Vinoteca Cervantes, onde puidemos disfrutar de bons viños, boas tapas e incluso música en directo. Na Praza da Vía Sacra xurdiu o pasado verán un ambiente cultural impresionante. As terrazas, a música ao vivo e a mezcla de xentes chegadas de todas partes do mundo convertiron este enclave nunha zona moi a ter en conta na nosa cidade. Para completar esta estampa cun guiño gastronómico, xa son moitos os composteláns que saben que o lugar perfecto é un negocio emerxente chamado Vinoteca Cervantes. Bueno, como todos sabedes, este Suso, hostaleiro de largo percorrido en Compostela, é o dono da Vinoteca Cervantes. Estou vendo que agora se está organizando aquí un ambiente de praza maravilloso, como se isto se convertera nun novo eido cultural. Como vivides dende o Cervantes o que se ve a través das vosas vidrieras? Vémolo bastante ben, anima a calle estes músicos hoxe chilenos, outro día estuveron aquí xente de Brasil. A xente de Compostela si está como contenta de poder amosar unha cidade cargada de contido cultural. Un pouco se pode decir que os composteláns están agradecendo estas iniciativas que dende os bares están enchendo de color as nosas ruas. Os compostelanos agradeceno porque dan un paseo pola cidade, encontran música en todas as plazas, ou casi todas as plazas da zona bella, e, bueno, é unha maneira de pasar o día, a tarde ou fin de semana. Tamén compensa isto a nivel económico, que non é pouco importante? Sí, claro que compensa, porque ter alguén aí que te teña xente que invite a tomar outra cerveza, outra tapa, outro viño, pois incrementa a caixa, claro. Podemos decir que entón bares, ambiente cultural e gastronomía van da man aquí en Santiago. Sí, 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 necesariamente ten que ir da man para salir adiante nestes momentos. Por que escolliches precisamente vir aquí ao Cervantes? Pois pola música, precisamente, por oír, que me gusta moito. Os turistas cheguen e vexan algo alegre, que non é todo papear, hai que tamén, non? Os oídos teñense que alegrar. A minha música xa me gusta moito, toda. Eu sei que ti eres do barrio. Cambiou moito isto dende que ti eras cativo? A verdade é que agora está, non digo irrecoñecible, porque sempre tes unha memoria de cando eras neno, pero sí que mellorou moito, non? A cercanía non se perdeu, pero ao mesmo tempo temos un plus de dinamismo, de vida, que, bueno, eso satisfai os residentes e tamén os visitantes, non? O interesante do Cervantes é que pasados os meses do verán segue congregando a xentes de diversas procedencias e a clientes autóctonos que valoran moi positivamente este lugar grazas á calidade dos seus produtos e á súa decoración. A verdade é que o local quedou espectacular. Son xente moi amable, as tapas pois son moi contundentes, que sempre se agradece con unha boa cerveza, non? E ademais quedamos ao lado da casa, non? Que máis podo pedir? I like it. It has a nice atmosphere and nice colors, and it's near the place where we live, so it was good to come here. Nos ha gustado mucho. É un bar diferente. Tenga, digamos, unha boa carta de viños, unha boa carta de tapas, podes elexir para compartir, podes elexir cousas unitarias, en fin, a min creo que é un sitio, ademais, super agradable, e a xente tamén é moi agradable, por lo tanto, merece a pena vir. Bueno, he pedido un albariño y me gusta. Vamos bien. We just had a beer and the tapas, like in every place in Santiago you can have tapas, which is very nice. Que tú me sacas lo mejor de mí.
soy todo lo que soy, porque tú eres todo lo que quiero por ti, todo lo que hago lo hago por ti. Es que tú me sacas lo mejor de mí, soy todo lo que soy, porque tú eres todo lo que quiero. A persoa responsable do bo xantar deste sitio chámase Begoña. Unha mostra da súa arte é a Cervantina, unha tapa que deseñou especialmente para un coñecido concurso gastronómico celebrado en Santiago durante o mes de novembro. Begoña, contame de onde sacaches ti a inspiración para crear a túa tapa. Pois mira, desde ben pequena, cando na casa ou nos sitios así da familia que se facía pois o típico arroz de marisco ou de calamares, que é así que suelen ter así uns sabores un pouco neutros, pois acostumbraban a botarlle un poquinho de chourizo para darlle así un toque un pelín máis fuerte. Entonces aquí intentei combinarlle un pouco todos esos sabores de antes, a facelo un poquinho, pois así unha cousa distinta, a ver que tal. Entón haberá moita xente que o atope como moi innovador, pero realmente estamos acudindo a unha tradición gastronómica galega. Pois realmente, si, polo menos das casas tradicionais na zona onde eu me criei de pequena, que é a zona de Muros, non sei hasta que punto é novedoso para algunha xente. Todo lo que quiero por ti, todo lo que hago lo hago por ti. Como poderedes intuir, antes de marchar daqui, animeime a probar esa fantástica combinación de navalla, setas e crema de chourizo e, por suposto, deixei a miña puntuación. Ata aquí o noso percorrido polos mellores bares de Compostela, pero agora, como non queremos que deixedes de estar informados sobre os mellores eventos da semana, preparamos para vos a nosa axenda cultural. Se hai un local sempre presente en Compostela en Llamas, ese é o Paz Quintana. Esta semana na súa sección poderemos disfrutar dun videoclip do compostelán Ramón Orencio, Mr. Cool, producido por Luis Avilés. Este é a nosa forma de despedirnos ata o vindeiro programa, pero recordade que a tantón podedes seguir os nosos contidos a través de Facebook. I could show the world how to smile. I could be glad all of the while. I could change the gray skies to blue if I had you. I could leave the old days behind, leave all my pose, I'd never mind. I could start my life anew if I had you. I could climb a snow-capped mountain,
sailed he made the ocean wide. I could cross a burning desert if I had you by my side. I could be a king that uncrowned.